A festa adorna quenta motores cos trofeos que se levarán as peñas gañadoras. Este ano hai novidades como un deseño especial para o voxe motor que máis non se chegue. O Museo Municipal de Ribeira alberga ata o 24 de xullo os trofeos polos que loitarán as peñas na festa da Adorna. Son creacións de son agasallo e están representadas as actividades máis características da maior festa de Ribeira, dende o voxe motor ata a canción de tasca ou as embarcacións. Son agasallo a día de hoxe, aínda que temos máis propostas para trofeos, podo dicir que casi non teñen rival. Os trofeos son impresionantes sempre, as súas propostas sempre van a mellor, e considero que entenden perfectamente a filosofía da Adorna como para así poder realizar os trofeos. Penso que ese é o tranganiño que utilizan eles para ser gañadores todos os anos. Este ano tuvemos a novidade das medallas, non son feitas por eles, sino por Ignacio Quintela, que é un rapaz que está con nos na Escola de Vela, presentou e a súa proposta foi aceptada. As medallas son moi bonitas, podedes velas ali, xa que están feitas con conchas de aquí da playa, de distintos bivalvos, como poden ser ameixa, reló, chirla. Non é a única novidade para estes premios que engaden un galardón máis. Antes era o trofeo un pouquiño especial era o das embarcacións, xa que salía un pouco do tradicional, que son o primeiro, o segundo e o terceiro, facía recordo a cando eran antes as embarcacións, non? Entonces se daba un trofeo á embarcación máis rápida. Co consecuente este ano fixemos o cambio do vuelo sin motor, e aparte de que haya os 3 primeiros puestos de vuelo sin motor, teríamos o voxe motor que máis lesos chega. E, bueno, é unha maneira de fomentar tamén as peñas que non o fan aberracións e cousas tan curradas, pero sí tamén a peñas fundadoras, porque eles normalmente suelen ter a filosofía do que máis lesos chega e esperemos que unha peña desas poda rascar ese trofeo. Queda pouco máis dunha semana para arrancar a festa da Adorna. Este ano será a 78 sin geladura e, ademais de ter actividades tradicionais como sempre nas que participan as peñas, o cartel inclúe actuacións de grupos como de Ninjures, daqui da Ría, a Orquestra Neverloura ou... La Matumba vamos a ter como pistoletazo final, penso que é algo que Ribeira pedía, xa veu a Adorna, pero bueno, sendo emerxente, ora como un grupo consolidado e un grupo dorneiro, por chamalo así, creo que é un puntazo telo como fin de festa. Despois, como novidade, pois para a xente moza temos o que é a Batalla de Promesas, que non se separa moito do noso miércoles, que é o día do rap, por chamalo así, o día do Jijó, pero si é diferente ás batallas de Jallos ou batallas que estamos situados a ver. Por que? Porque estas son batallas que veñen como preparadas, é dicir, é un circuito nacional, o cal funciona por cercanía. Aquí en Galicia collemos bastante xente do norte, podemos dicir que xente de Asturias, de León, obviamente de Galiza. Polo que o palco da Adorna será o escenario no que se desenvolva esta batalla de promesas, circuito nacional que recala no municipio da man da festa. Este ano, o día grande, o 24 de xullo, non será festivo en Ribeira. Sen embargo, dende a Real Ilustre Cofradía da Adorna van a fomentar máis se cabe esta xornada final. Nos vamos a impulsar, consideramos que tamén en Ribeira a xente moi dorneira, nós tampouco antes obligábamos a xente a que pechara o negocio, sen quería abrir, podía abrir, e quen quería pechar, pois pechaba. Pero, bueno, este ano supoño que a xente o tomará da mesma maneira ou a mesma filosofía, polo sempre a xente dorneira, seguramente moitos negocios pecharán e disfrutarán da romería de Coroso como se fose festivo igual. A festa da Adorna arrancará o vindeiro 17 de xullo para finalizar o 24 despois de 8 días nos que a Marea Dorneira tomará rúas de Ribeira.